O noso tradicional pito pastoril soará en Lugo por primeira vez nun concerto con banda grazas á deputación. E este é un proxecto que está ligado ao traballo que estamos facendo dende a deputación para a recuperación de instrumentos antigos. Efraín será o encargado de darlle vida. Ele foi un dos salvadores deste instrumento que estivo a piques de desaparecer. Agradecer a Efraín que sei que leva xa unhos cuantos anos que empezou a través da Escola Municipal de Música pois a recuperación deste pito pastoril non sin traballo eh, nos comenzos eh, con dificultades. Acompañarán o escenario os mozos e mozas da Banda de Música Dantas de Ulla. Por parte da Banda de Música Dantas de Ulla agradecer a oportunidade Decir que han disfrutado mucho los músicos con este proyecto y nada, lo han pasado fenomenal con Efraín y esperemos que lo sigan pasando muy bien en el concierto que yo creo que va a estar muy bonito. Una oportunidad de descoitar composiciones únicas para pito y banda en clásicos como Negra Sombra o Pezas que nunca antes soaron. Pode ser o saco da Marimanta, que é unha, unha peza miña, que é tipo unha muñeira, eh, bastante movida. Despois unha peza de, de Ernesto Campos, que é outro compositor galego que ten moitas obras para a banda de música eh, e gaita, pero animouse tamén a facer para este proxecto unha obra para, para pito eh, e banda de música, se chama Ara de Lucoubo, que é unha ara que había en Outeiro de Reis. Pero o tema estrela do repertorio será o bosque do asubiador, unha obra escrita en exclusiva para este instrumento por Juan Durán, o Premio Reina Sofía en Composición no 2018. O bosco do asubiador eh, que me fixo pues, expresamente para mí en contacto conmigo porque se, se enamorou do instrumento. É unha obra eh, que ten un tinte moi, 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 moi galego de, con temas tradicionais pero levados a, a ese ámbito sinfónico. Anoten na xenda o vindeiro domingo 14 de abril Primeiro concerto de Pito Pastoril con banda de música no Bello Cárcere. Será o arranque desta programación que promove o goberno provincial para por en valor o instrumento e que incluirá outro concerto en Antas de Ulla, grabación dun disco e obradoiros. Ademais, súmase a promoción de instrumentos medievais do Centrat que a Deputación levará en concerto longo do ano por igrexas e lugares emblemáticos de toda a provincia.